estamos aquí. Lupe Blanco e eu, Eva Patiño. Aquí lioume a rapaza e tuve aquí invitar a tomar un café. Sí. Nada, dixen eu, hai que poñelo traxe dos domingos, non siquiera para que se nos vexa. Sí, porque o motivo do vídeo ven un pouco así a conto isto de que se nos trate de pailanas, e daquela puxámelo mandilón, porque xa, se falas gallego e ter mandilón de cuadros é un plus. Suma? Sí, parece que non se pode falar gallego así como falamos nós, Claro. é máis ser xente de ben, é xente, como se lle chama, muller? É que non quería dicir finas. Finas somos, intentamos, non? Así... Bueno, finas... A ver, tampouco vos fixedes moito aquí no pau que puxemos, pero... Sí, isto tamén falei eu no vídeo, a veces hai que facer así, cousas parralleiras, porque non temos medios, pois non Claro. temos medios, non pasa nada, non? Oiches, pero o conto é que se nos escoite, tampouco non fai falta... A máis escoitase nos muller, máis Non. ainda levar o pau para a casa. E bueno, estamos aquí, estamos en Coristanco, isto hai que dicilo, nun sitio moi bonito, mirade que Verxel de ben. Bergantiños, para máis datos. Verxel de Bergantiños, Terra da Pataca, certo. parroquia de Oca, Isto é Oca. sí. E aí temos o Carrefour. Diante temos o Carrefour. Diante temos o Carrefour, pero para atrás está o bonito que é isto. É moi importante dicir que hai Carrefour, porque da aldea somos, pero, a ver, Eso tampouco vos pareza que non salimos da casa, A veces salimos, vos parece que facemos a compra unha vez ao mes, que vamos á Coruña e despois non volvemos en todo o mes. Aquí temos o Carrefour ao lado da casa. Eu sempre me meto cos da Coruña, Lupe. E logo, se fixaron eles da Coruña. Porque, a ver, ti digo, Pobriños, tampouco teñen culpa. cando eras pequena, ibas á Coruña, que? Ai, xa te peinaban así, que te puñían os ollos así, sí ou non? Si, ese día non levábamos o mandilón. Ir á Coruña xa era cousa grave, Claro. Xa era así. Bueno, pero era o que había. Bueno, aquí o tema é, que eu comento eu no vídeo anterior, que parece que nos tratan de pailanas, e esta é unha cousa que Lupe e eu falamos moitas veces no privado, e hai que dicilo xa no público. E quen nos trata de pailanas, que o dixo eu no vídeo, moita xente que presume de defender o noso. E non defenden nada, eu no vídeo que eu gravei así espontaneamente dixo defenden a cona. Bueno, Sí. Bueno, eu sempre dixo que cada un ten que defender o seu, porque as facturas non nos las ven pagar nadie. ai non, nin os impostos. Daquela, aínda que nos traten de pailanas, pois... Pero, sí, a verdade é que é un pouco así xa... que cheira, non? Xa che empeza a cheirar o conto de que seamos sempre pailanas. Claro, sí. Vámonos meter cos do galego normativo e tal. Bueno, voume meter, mira, eu voume meter, porque eu teño así algunha que outra lea no Twitter, sabes, Lupe? Unha vez Ti non sabes o que has facer para crear contido, di a verdade. Pero en galego, Pero en gallego, claro. eso en gallego. En gallego, non en galego, en gallego. Ela diu en gallego. Claro, porque eu estudiei na Coruña. Ai, eso non sabía eu, Ai, sí, de Pajo. Eu non pasei de Carballo. Eu non pasei de Carballo, eu hasta aí cheguei e ainda me Ai, máis estudiaba de Pajo, che, que non che era cousa calquera. Ai, daquela vamos descubrindo as verdades por aí. Ai, sí. Bueno, así tamén lle pasa a moitos, que van de neofalantes e así moi de enxebres e despois tamén estudiaron todos en colegios de Pajo, Sí. Pero xa será para outro capítulo, xa che contarei. Se imos discutir, imos reñer aquí unha ca outra, eu vou dicir, sempre o digo, e a xente só ten que saber que eu cando empecé a escola non sabía falar castelán. Depois a vida dou voltas e eu acabei estudiando de Pajo na Coruña, sí. Aí sí que falabas castelán, di a verdade. Non. Tampouco? Non. E depois ainda era peor que eso, porque eu traballaba aos fins de semana de camarera e un día, Chorbita, uno de los Castros, me llamou cabaretera, Oístes? Na Coruña? A min. Vaya por Dios. Porque claro, xa me trataban de pailana. Eu iba ali a un sitio así moi elitista, pero eu iba dun diva, claro. E tratábanme de pailana, ainda encima traballaba os fins de semana, así por liberar un pouco tamén dos gastos na casa. Entonces aprendiste a hablar coruño. Ai, pues te lo hablaba, algo bien, me pasaba un pouco como el que te dije hace un pouco. Sí. El de cuando quise acordar. Cuando quise acordar. Cuando quise acordar, eso tamén dá o do xente falando castelán con galeguismos. Metí el pie en unha javia. En la javia.
Metí el pie en unha javia cando quise acordar. Lupe, veña. Pero temos que falar daquela dos neofalantes, non? Sin falar mal deles, porque eu son a primeira que fago patiño en Twitch con Fran. Fran é neofalante, porque claro, os pais son de Cabana, pero el naciu en Ferrol, que, cuidado, Ferrol, Tampouco se pode ser perfecto, que llevamos facer. Cajo no demo. Daquela, eu non teño nada contra os neofalantes, ao contrario, que se ves como anda ahora os nenos, pois igual os neofalantes son a salvación. Pero o problema é o neofalante que me ven corrixir a mí ese sempre me... Ai, aí non, Non. Eu creo que lle sabería que facer como uns obradoiros, así, por aquí, por estas terras. Non, porque xa que están aprendendo neofalantes, pois... Hai que leválos a Mazaricos. Hai que leválos... iba a dicir eu, aí sí que eso é a catedral. Eso é como leválos ali ao obradoiro. Sí. Sí, pero o Coristanco tampouco se queda atrás, Non. Se queren, aquí teñen donde aprender. En Bergantiños falamos moi ben. Pouco a pouco, vamos a ver. Se os traemos aquí, siquiera hai un Carrefour aí diante, non? Bueno, tamén. Polo menos, Carrefour. que veñan pouco a pouco en Mazaricos ali Carrefour non teñen. Non teñen para ter onde tomarlle algo, non fajas caso. Pero aquí, mirade a paisaxe, Isto é bonito. é agradable para É bonito. que veñan. No, pero o tema Para que nos entendan. Isto sí que vou non contar moi en serio. Cando iba a Compostela, eu xa traballaba, acabara de estudiar, montara un bar de copas. Montáralo ti? Aquí en Carballo, eu tiña un bar de copas, en Carballo. Si, tanto estudiar de pajo, ao final montei un puto garito. Bueno, para algo ten que valer os estudios. Si. Bueno, pois, os xoves eu iba a Compostela moito. Era isto que se teño contado a ti, esta xente que estaba na universidade, estaban como sempre un escalón por riba de ti. E a min molestábame, por non dicir fudíame, que me corrixira, espera, non, vou poñer o acento dos que iban á universidade. Eles xa falaban así de outra maneira, entón, teñan moita ansia eles de dicirche que aquilo era un castelanismo. Con ese sotaque. Claro, con esta maneira, porque a xente que iba á universidade, Lupe, xa che falaba así, porque ao mellor a paisana era de Melpica, pero cando iba a estudar, pois fodía o... Bueno, xa como se lle meteran un pau polo cu. Falaban así. Talmente. Creo que cando se matriculaban, metíanlles aí. Sí, pois pasaba xente de aquí de Bergantiños, e depois encontraba ali, carallo, se pasou non falar. Oi, se ainda tes suerte se che falaban, porque o normal é que te atopen por aí e non sepan quen és. Son veciños da porta, atópante en Compostela ou na Coruña e non te saludan. Non che ten pasado? Eu é que son moi de ir falar, eu as cadras non lles daba xeito de deixarme ca palabra na boca, cuidado. Tamén pode Pois, ser. corrixíante enseguida, que iso que dixeches é un castelanismo. Mira, estás falando moi raro, falas moi raro, quédate, mentras me corrixes o castelanismo, quédate cas miñas cousas que eu digo, as miñas palabras e a miña fonética maravillosa que teño. Dixo eu. Pero non te entendían? Entendía, muller. Por daquela. Non me quererían entender, eles saberán. Eu viña de estudiar de pajo na Coruña, Cuidado con isto. Pero non se che notaba? Non. Claro. Non, a verdade é que non se me conocía nadiña. Vai por Dios. Bueno, unha desgracia como outra calquera. Aí van, cartos tirados. Pero eu na Coruña a min a veces dicíame: Chorbita, es que la cagas cando abres la boca. Ese era o teu problema, non? Eso suele pasar moito tamén, a verdade. Porque eu era moi guapa tamén, isto hai que dicilo. Eu era moi guapa, ainda son casi. Éramos. Sí. Antes de ser así deste, xa fomos novas, Sí, nós tamén fomos novas. A que non te a justo, como decía Felicia, que nacera antes. Caralla cando abrimos a boca. Pero ti dime, Lupe, dígocho de verdade, ti por que crees que esta xente nos sigue tratando de pailanas? Pois porque falamos como nos enseñaron de toda a vida, supoño que será. Eu non podo falalo de outra maneira, o gallego, falareino como falei de toda a vida, como me enseñaron na casa. Igual que ti o falas cas túas palabras que aprendeches aló na Laracha, pois eu falarei nasas que aprendín aquí en Coristanco.
Pois eu a ti enténdote como se foras da Laracha, Pois cuidado. eu, como se foras de aquí de San Roque de toda a vida. Tamén, eu enténdote. Eu creo que eles tamén nos entenden. O que pasa é que queren que falemos como eles, non? Falen eles como nós. Digo eu. Aí está o detalle. Pero ese é o complicado. Entendes? Porque con isto nácese. Ai, sí. Isto mámalo. Mira, eu digo, cando digo de que de pequena eu non sabía falar castelán, isto se o mamáchelo, e se non o podes recuperar, No, de caer por unha javia, ou estomballarte aquí, ou ajanchar por un pino arriba, iso apréndelo aquí. Eu non sei, pero, Hasta chamarlle pino a todos os árboles. bueno, aquí arcolitos non hai, ningún, Aquí non. Arcolitos ningún, nojeiras, loureiros. E pois outra cousa que mamas, que eu estábamos agora fai un pouco na casa de Lupe tomando café, outra cousa que mamas é a cultura. Pero non esa de que aprendestes na universidade, non esa cousa dos libros e tal. Aquí a Lupe, non, sera a bisneta de Blanco e mamá rejeifa. A mí xa te contei moitas veces que os meus avós tamén rejeifaban aí un co outro. Que maravilla. Non discutían como a xente de agora, eles rejeifaban, eles tiñan algo que decirse e coplaban. Claro. Sempre ganaba a miña avoa, cuidado, Sempre ela. Sempre. Xa ganaba que xa cantaba moi ben, eso xa para empezar, xa cantaba por riba Iso xa é dele. un plus, claro, normal, iso Sí. xa... Eso mamase. E daquela, Pero, ojo, danos non rabia. se nace, Iso tamén é outra, hai no que dicir, que todo o mundo di, ai, o rejeifeiro nace ou faise? Non, nacer, a ver, non hai unha inspiración divina que viñara fai 50 anos, Dios aí a tocarnos cunha variña e facernos a todo o rejeifeiro, sabe? Porque aquí rejeifaba todo Dios. Sí, Meu bisabuelo era rejeifeiro, pero despois en calquer casa había rejeifa, na túa casa había rejeifa, na de moitísima xente que botaban coplas todo o día. E Sí. non é que Dios traballara moito máis antiguamente que a traballa agora, O sea, o non. que pasa é que é parte da nosa cultura que foi desaparecendo. Foi, é Claro. certo, porque xa non rejeifamos. E así quedamos aquí, dúas pailanas. Claro, pero que nos tratan un pouco así como eu sempre digo, é Marcello que hai en Vilalba, o de ir ver animales. Sí, Pois es Sí. como ir ver os osos a Marcello, e di, ai, igual. mira, espera, vou puñelos ao ataque dos que iban á universidade. É ver. Ai, mira, mozas da aldea, un pouco pailanas. Bueno, vémolas de chamar un día para que veñan media hora a contar algo de vivir na aldea. Como a ver un oso pardo. Que mal algo, me sale non? os ataques dos Igual. que iban á Non che universidade, sal, como non fun... Non che sal, olvida. Claro, non. Eso tamén se mama na Iso universidade. tamén se mama. Ti á universidade foches pouco. Non fun nunca, creo. Bueno, podías ir, frejar escaleiras ou así, pero... así... Tamén. Pero eu iba aos bares como os que universitarios, Ai, pero non é o mesmo. Rite deles, como boa pailana. Ai, bueno, A ver, nós rir xa me río, temos algo que eles non teñen. A retranca. Dicía o outro día Lupe na rejeifa. Porque o gallego normativo non ten a retranca. Non. E daquela nós podemos aproveitar a rirnos canto queiramos. Ai, sí. Vos é seguídenos verdade. chamando pailanas. A moita honra. Eu A a quen lle moita teremos honra. falando? A quen se dé por aludido? A quen lle proa, que rañe. A quen lle proa. Iso, ti tes máis estudios Sí. de pailana que a min, Ai, sí. Eu sí, además ti Quen sabes lle que eu proa estou que aí. rañe. O vídeo este inxel non vai quedar, Inxel. Non vai quedar Inxel. inxel. A ver, Diolo paje polo noso Ramón do Serrador que nos dá estas palabras. inxel dou unha onto Ramón do Serrador. Inxel. Inxel. Pois o vídeo non vai quedar inxel. Inxel. Xente estudada, que? Inxel? Isto que? Tédelo. Por aí. Que van- Proer, mira, que van agora ter? proeme a miña perna. Que van ter, muller, que van ter? Nada. Pobriños. É que imos facer, Lupe, con esta nosa vida. Ti, a ver, pensa o ben, ti vas rejeifar así normativo. Ti É que lle és perderíamos capaz. a gracia. Ti Non. és a capaz. Home, muller, se o hai que facer, pois siquiera... Que iso tamén é outra cousa que temos nós. Que nós podemos facelo, pero eles ao revés, facelo como a nós non. Non. Xa lle vai custar un pouco máis. Nós xa valemos para todo e ao caralho. Valemos para todo.
Somos como unha navalla suiza, igual. Unha faca, Igual. diría un vello de agora antes. quedo pensando, se teño que rejeifar en galego normativo, Botelle unha copla. pero daquela tamén teño que cambiar o torjo, o bergantiñán. Non podo cantar así, non quedaría ben en gallego normativo. Nin que cantaras moito en Bergantiños, tamén xo digo, cantarás na túa casa. Moito non te chaman. Bueno, pero ves, esa é outra que ten de boas. Eu son como unha ministra de exteriores ou unha cousa así, non sabes? Ai, embaixadora. Son unha embaixadora, exacto, son unha embaixadora. Embaixadora de Bergantiños. Eu chego alo pa Pontevedra ou a Compostela e tal, e cantolles como sabemos nós. E xa nos representas E a xa vos todas. represento, claro, din, non sabíamos nós desa maneira de cantar, dese gallego, dese... Proba normativo. Pero o normativo xa non teño que cambiarlle o torjo. Porque non podo botarlle... Ti sabes o que é? Sería un sacrilexio rejeifar como a Calviño de Tallo en normativo, pero vamos a ver, é como a contar os chistes do Xastal en castelán, que non tería moito xeito. Pero bueno, daquela tería que cambiar a melodía. A ver. Moi bons días para todos, para mulleres e homes, vamos cantar a modiño colocando os pronomes. Es así? Sería máis ao xeito. E agora te imagínate se eu lle rejeifo así, que me conteste un daqui. Daquela a rejeifa leva o outro, Si, Jana rejeifa o outro, ti así non Jana rejeifa ninguna. Depende de onde vayas cantar. Depende de onde a vayas botar, Se a botas en Bergantiños está claro que a pedradas acabarías. Bueno, Pero ao mellor se vas a algún sitio así de autoridades e cousas desas, se o botas así, igual che aplauden a todo, Pensas? Sí, Tens sí. que probar. Non sei se serei capaz. Teño que coller aquí un pouco de soltura ca rejeifa, xa. Que total, eu tamén a mamei. Vai botándolle unha copla, que non somos do inserso, proba ti normativo, botalle un aquí en verso. A ver, tens que intentalo. Teño que intentar rejeifar. Ti que queres é hermanarnos. Mira, eu fai anos. Como fan aquí os de Carballo con Lis Jourdain, ou como é, con quen se hermanan os de Carballo, cos franceses? Sí. Cos de Lis Jourdain, Sí. os de Coristanco, cos de La Guillonière. E pois agora nós temos que hermanar cos neofalantes. Temos que... Sí. Sí. Ti crees que nos queren? Non, pero vámoslo intentar, siquiera temos que darnos o primeiro paso. Bueno, han nos querer. Mira, o da rejeifa ao final é como ao fútbol. Cando era o Super D por este, E fichaban a un do Brasil. E dabanlle aí. E ao mellor é vendo canteira no Bergantiños, non? É así ou non que é así? temos o rapaciño ese aí, o Anxeliño este, que é daqui de Coristanco, precisamente, xogando alo na Alemania. Que ao final que nos queda, o que nos queda é a diáspora, carallo. É o que nos queda marchar. Bueno, non me veñas ti xa con palabras desas de normativas. Colegio de Pajo, de Colegio de Pajo, Sí. A diáspora. Bueno, porque eu estou aproveitando aquí o vídeo a ver se queda un pouco por riba de ti. Para quedar por riba de min tampouco tens moito que facer, que, bueno, somos as dúas de talla chalé, tampouco, para quedar por riba miña, tampouco tens moito que facer. Iso é moi de rejeifa, esa contestación así, é moi de rejeifa tamén. Esta é a rejeifa de ser máis fina. De ser máis fina? Si, eu quero ser máis fina que ti, Lupi. Pero xa é da Laracha, na Laracha xa sodes máis finos que a Coristanco. Ai, carallo, de San Román Palo xa é outra cousa, che que non Ai, sou amigo, da ciudad. Os da Coruña hasta aí conocen, da Laracha pa aquí xa non saben. Coidadiño tamén tiñamos unha discoteca moi famosirma, eso axudaba moito, Bueno, nos teus tempos. Aquí antiguamente tamén tiñamos a Sala Maracaná. Cajo no cono, Lupi. Sala Maracaná, que non é calquer cousa, xa o nome xa o di todo. Dixo chulo, aí houve xente importante, que ti non sabes que Julio Iglesias estuvo na festa da Jualada, Ai, non. Ai, pois, Julio Iglesias, na festa da Jualada.
Así que, a ver onde tuvestes vos a Julio Iglesias, por aí. Ai, pois ora ganou unha Rejeife, o carallo. Temos a revolta aí ao lado, que xa é linda, xa é de Carballo, a revolta xa é de Carballo. Pero na revolta tiveron os Pecos, tuvo José Vélez, ti deses non te acordas. É que eu sou moi friki pa da música. Tuveron... Facían un programa de televisión española ali. E iba moita xente. Na revolta? Si, a miña nai acórdase que lle tiraba polo pantalón ao dos Pecos, ao rubio dos Pecos, ali diante no palco, no baile da mecha. Isto non saben, os neofalantes non saben o que é. A mellor ainda nin ao baile da mecha foron nunca. Ti sabes o que é o baile da mecha? Nós sabemos, somos pailanas, porque somos pailanas. Miña abuela sempre me dicía, neniña, cando vayas ao baile, dato importante, nunca te poñas no baile da mecha. Ti sempre do medio para atrás. Xa daquela xa vos queda claro que era o baile da mecha. O baile da mecha. Dixo eu, O baile da mecha. Hoxe que é festa aquí en Oca, e non sin orquesta, nin un triste jaiteiro, nin unha pandeireta. Canta ya algo ti. Pero en galego normativo ou en pailana bergantiñana? Non, pailana bergantiñana. Mira, xa che sale sale unha canción de Sés. Bergantiñana, pailana bergantiñana. Bergantiña... bueno, vámonos a cantar así, ca de Sés. Daquela voucho dicire, por se non cho dixen antes. Daquela voucho dicire, por se non cho dixen antes. Queremos ser moi amigas de todos os neofalantes. Bergantiñana, pailana bergantiñana. Nótase que isto está improvisado, Bergantiñana, pailana bergantiñana. Ves, esta xa é unha maneira de entrarlles. Se che prenden lume na casa xa sei que foi Sés. Que veu aí. No, que é a amiga miña. María José, lévase ben comigo. Bueno, a ver, o teu é moi grave, Bueno, a ver, nadie é profeta na súa terra. Pero rejeifeira sí. O meu cometido xa o teño, porque foi dar o pregón o día da festa da pataca en Coristanco. Eu xa, Bergantiño xa o teño... Xa o teño superado, sí, xa. O carallo, daches un pregón e agora tira pa Vigo. Era o meu Vigo. soño, dixen eu, pregón... Aí, a ver, agora en Vigo tamén, non se sabe, Caballero está aí para encender as luces en breve. A ver se me vai tocar de subirme ao balcón ali con el. Nunca se sabe. Pois estaría ben. O outro día rejeifei a Bugallo, 20. en Compostela, e quedou moi contento. Tamén non me metín moito con ele, todo hai que dicilo, a ver. Estábamos facendo o brindo, que o brindo é como a rejeifa, é da zona do Courel, e o brindo é moi educado sempre. O brindo é educado. Ten a mesma estrutura que a copla da rejeifa, pero é moito máis educado. Eu sempre lle dixo aos rapaces na escola, para diferencialo, sempre lle dixo, a ver, un brindeiro diría que isto é un estandarte para o sonido, con un tacto suave como o algodón e un acabado perfecto, un tono mate, etc. etc. Non? Un brindeiro diría eso, un rejeifeiro diría que isto é unha atrapallada do Ikea ou algo así, sabes? Un carabullo mal posto. Claro, e nós estábamos brindando, e daquela, xa que lle brindábamos ao señor alcalde, hai que ser educada. Aí sí. Hombre, non lle vas dicir, vouche dicir unha cousa, vaime prestando atención, a ver se suelta o carto e nos dá a subvención. Non lle vou dicir así, entendes? Porque daquela xa non rejeifas máis. Xa. A ver se por eso non rejeifas en Bergantiños, ti. Ai, pero nunca me Ti metín. meteríaste... Eu nunca me metín con Igian. Non? Eu sempre traballo no fío da navalla. Da faca. Ca faca, atención. Vos non sabedes o que é iso, pero aquí as dúas intendentes pailanas, sí. Sempre traballo no fío da navalla. Entendes? Sí. Sí. Cando me chaman da radio daqui de Bergantiños, eu fajo as miñas rejeifas, pero sempre deixo-as caer ca retranca. Que hai moitos que son neofalantes que ao mellor non saben o que estou dicindo. Bueno, e tamén che digo que hai moita xente lista que ben te entende. Ao mellor aí onde... ao mellor entenden ao revés. Aí onde estás ti cada un perdendo... Cada un entende o que quere. Estás perdendo puntos, Bueno,
pero eu de momento non me metín con ninguén. Non? Non, eu penso que non, vamos. Bueno, eu penso que sí, pero bueno. Hasta tal punto de que non me chamen para rejeifar por bergantiños, non creo. Mira, é que non se pode rejeifar sin meterse ca xente. Bueno, daquela o problema teñen eles porque hai que entender a rejeifa. A ver, Esta xente é de bergantiños. hai que entender a rejeifa. Tamén é verdad que a rejeifa hai na que levar aos tempos de agora. Non podemos falar de mover os marcos como se falaba fai 80 anos atrás, está claro. Entendes? Home, non. Ou que te viron con aquela no muiño e ti con a muller e cos fillos na casa, a ver, hai que ter un... Porque esas cousas xa non fan gracia, entendes? Non. Pero o retranca sigue habendo, nós témola. Eu penso que sí, Sí, non? nós témola, sí, témola toda do mundo. Eu creo que sí, temos toda a de bergantiños, témola ti máis. Eu, a ver se... A ver se vai ser o conto de que nos quedou toda a retranca a nós solas. Claro, oístes, pois, a ver se en vez de, a ver se en vez de tallares de rejeifa hai que dar tallares de retranca. Eu sempre fui moi de mollarme. Sí. Claro. Moi de meterme hasta... Ti que ti tiñas que ser rejeifeira. A máis son, o que pasa que non rejeifo, pero eu teño aí, teño É que que o tes rejeifar. todo, porque a retranca tela as palabras, falte Dios, tes aí unha libreta con un lote de palabras que xa con quen rejeifes non te van a entender co que lle estás dicindo. Pois que estudaran na escola da aldea. Pero bótate como a min, eu tamén empecé a hora así de cando collía a plancha e tal. E me acordaba así de algunha noticia que vira que me facía gracia, pois sobre esa noticia cantaba. Eu non fun a ningún obradoiro, para que me enseñaran a rejeifar. Non, que ao final témolo aí do hilo de pequenas. Claro, por eso. Todo é irlle dando. Pois vou rejeifar. Melodías, tes un lote delas. Non, para mí xa me gusta así como rejeifa a xente, como rejeifas ti a xente en bergantiños. Vouche dicir unha cousa. Ese é pero o sigue, meu. a ver, bota un. Que non sei que che vou dicir. Pero di algo, coño, Ai. a ver, preséntate. Ai, que me dá vergonza, que son moi vergonzosa. A ver, veña, bótalle, que hoxe non chove. Claro, teño que facer, xa teño que empezar cunha presentación, non é? A ver, normalmente, home, non vas empezar, o cajo na nai que te pariu. Non, primeiro teño que decir quen son. Claro, que ti estuvo claro, porque ti apellidaste Blanco e de Vamos a Coristanco, ver. carallo, así tamén rimo eu. Eu creo que o problema que temos nós co da rejeifa, agora xa aprendendo co tema, que a xente, moita dela, parecelle que siguen sendo como as rejeifas de fai 80 anos atrás. Que vamos mandar a merda aquela ou que vamos a... No, a ver, seamos xa un poquinho... Seguimos traballando con esa retranca, seguimos tocando os temas de actualidade que son que hai que quitar chicha aí, non? É un defende a súa postura e outra, pero bueno, tamén xa somos educados, así a todos sabemos onde vamos. Nós este día cantamos en Compostela e era no marco da Semana do Libro que hai en Compostela. E meteronse, por culpa da choiva e tal, meteronse dentro da Fundación Abanca ali. Pero nós ali metidos aló detrás nun salón de actos, ali non viña nadie, por encima estaba o alcalde por fora vendo os libros, ali non entraba nadie. Aí dixen eu, mirade, e logo se quitamos o pinjanillo o micrófono, salimos para fora, rejeifamos na rúa e atraemos a xente para dentro, non? Que é unha maneira de... Nós somos moi versátiles, dásenos, podemos adaptarnos a todo. E salimos para a rúa, e ali jucheu que parou un lote de xente, non é por dicilo, parou. Entre peregrinos que andan por ali, xente de fora e tal, que lle dá mérito a estas cousas, non como os de aquí, pero os de fora danlle mérito, e paran uns para un lado e outro para outro, ao final houve xente ali que estuvo parada unha hora mirando para nós. Despois marchanche que a idea de que eche así todo un Galicia, xa como cando eu iba aló a Bastiajeiro. Levaba a nena ali aos entrenamentos, e daquela iba a tocar a Santa Cruz. Collía o coche, iba hasta Santa Cruz, e iba ao castelo e metía malo para as pedras, e tocaba ca pandeireta. Mi madre. Pero unha vez que era Semana Santa e daquela estaba eu ali, eu practicaba as miñas cousas ali, e daquela un momento que paro, escoito ai, mira, que típico e tal, a ver, non vais a Galicia, hai unha pandereteira en cada pedra na beira do mar, quero dicir que adrouche así. Non vexo eu os de Santa Cruz tocando polas pedras, todos os días. Claro, pero claro, é que eles chegaron a Galicia, viron un mamín ali tocando na pandeira, Claro. que típico, non, a ver, Claro. que adroubos, Posta aquí polo Concello, que me pagan por vir aquí a amenizar os turistas. Non, era por enredar aquelas 2 horas, si, iba a tocar ali, e metíame así porque, a ver, é molesto. Hostia, Sí, a pandeireta... non vas ali en Bastiajeiro diante dos chalés tocar a pandeireta a arder da mañán, dun sábado, porque a xente, a pandeireta e a gaita, isto é instrumento outdoor, sempre. Sí.
outdoor, pois que non estudiastes de pajo é de... de exterior. Iso non fai falta amplificala moito. Son destes instrumentos así que non fai falta amplificalos. Non. De feito, eu comprei unha pandeireta xorda para practicar na casa, para ensaiar na casa. Eu Sin practicaba... ferreñas, así, nada, xa directamente así, como unha peneira. E con Sí. eso practico así mellor, porque senón, ca pandeireta... Eu tocaba na casa, capaba, non sabes, Sí. coa cinta do pelo, pero a min a veces soltáballe unhas poucas ferreñas. Claro. Esa era de día, que isto a min chamoume moito a atención. Teñes tú? Que eu practicaba, non, é que agora non sabía que estaba grabando. Eu practicaba ca pandeireta na casa e nunca ningún veciño se queixou, Ya. Que isto hai que Isto dicirlo tamén. ten que ver Bueno, con outras cousas. quen siga o meu canal, pois xa sabe de que falo, pero Xa. a min os veciños nunca me A protestaron. pandeireta non era o que lle molestaba daquela. Non é o ruído en sí. Na, vale. Isto xa está falado. Sí. No, pero si, eu iba... Deso, por cierto, daba moito para rejeifar tamén. A historia dos meus veciños. Da historia interminable esa dos teus veciños. Home, nunca máis se soupo, eu non sei Eu? se... Eu sempre lle vou dicindo á xente, cando ten así algunha anécdota tal, joder, logo non me chamaches. Teño eu aí para cantarche un anaquiño e... Non tens vergüenza ninguna. Depois dixo eu que non quero rejeifar, que me dá vergonza, pero cuidado. E varlle dar traballo á policía, que non ten outra cousa mellor que facer que escoitar as túas experiencias Bueno, sexuais e de todo. mira, el estaba ali, tampouco outra cousa non estaba facendo, El Bueno, escoitou a mira, miña historia e non Bueno, máis. se quera alegráchelo, tuvo así o día entretenido despois. Recarallo, seguro Son que lle anécdotas. contou, seguro que lle contou a todos. Non veo unha tipa aquí. Son anécdotas que lle quedan despois para a súa jubilación á hora de contar, non? Sí. A policía ten que ter moitas, Sí. máis ou menos escuchei. preciosas, pero esa precisamente... Eu canto mal, Lupi. E mira, eu fun ás clases co Ramón do Serrador. O primeiro día, porque eu son unha persona que teño ben autoestima, Lupe, porque o primeiro dixo, eras boa para cantar cos homes. Eu, gracias a... Toda a vida me dixeron que só me faltaba un pirolo, que... Tendes? Unha pirola, perdón. Pero porque cantas grave. Díxome el que eu non entendo de música, el díxome que eu canto nunha terceira sempre. Nunha terceira. Como que lle mete la terceira. Eu non sei se ti sabes destas cousas, hai pouco. isto vai en tonos, Eu e eu son moi canto autodidacta nunha tamén. terceira, eu canto nunha terceira sempre, que dis que é unha cousa moi difícil de facer. Bueno, porque eu son así, eso é difícil, eso é o que fago eu. Isto fácil, pois o fácil non sei facer. Porque eu son moi dada así. E podías cantar a cando os homes, díxoche. Claro, que teño ese tono, claro, cantan Sí. as mulleres, Máis que eu non agudo. sei, e claro, chego eu, Claro. te vou dicir unha cosa. Entendes? Claro. Eso é o que me dicía el, que eso, despois, eu estuve con Adri e Jani, Cas felpete. cas Felpete, que esta é outra, porque hai xente no pueblo que lle dá a todo. Hai xente no pueblo con moito mérito. Sí, É que lle dá que non lle todo. dean, É que lle dá ben. non lle moi dan, ben. pero téñeno. Sí, señor, ten razón. E di, no, pero canta agudo. Este no, porque eu baixo o volume, pero non baixo o tono, porque non sei baixar o tono. Hostia, non sei, porque eu non sei cantar. Subilo, baixalo, facelo máis agudo, máis grave. Eu canto como canto. Que é así, mal. Bueno, pois cada un E non canta afino como un sabe carallo, ou como pode. Non afino moi mal. Cando iba a clases vas afinando. Pero na rejeifa xa non fai falta eso. No, claro. Entendes? Porque na rejeifa cantas ti sola. No, Non cantades os dous a mesma... Non, aparte que é unha tonada que é o que é, non? A ver, cando Te vou dicir unha cosa. Agora porque se teñen outras nocións de música e visualmente no espectáculo pois faz a mesma melodía, vamos aí todos moi acompasados e tal, pero pois, antiguamente cando se rejeifaba ti cantabas nunha tonalidade a túa melodía e o outro contestaba no que sabía. Claro. Non tiña por que cantar igual que a ti, nin tan ben, nin millor, ao mellor botaba outra tonada distinta. Pois ti igual, para rejeifar non che fai falta saber cantar ben. Non, home, non. Non, eu rejeifar, podía rejeifar, arredemos, non. Falar, falo abondo. Carallo de Dios. Pois entre o que falas e as ideas que tes, Ideas tamén teño abondo. pois daquela, non sei a que esperas. Sí. Temos que xuntarnos máis veces para falar, Lupe. Sí, pasámolo ben. De cousas. Ainda non rimos un anaco. Sí, hai que cajarse moito en todo, Pero puta vida. que tampouco fai falta que vayamos todos os días co mandil, No.
Que non lle parece á xente que vamos todos os días de pailanas Isto cos era mandiles. para captar a atención, na máis. Tamén, ao mellor, a alguén ainda lle parece mal que por poñer os mandiles nos chamemos pailanas. A ver, Bueno, por aquí onde eu vivo hai moita xente que vai toda co mandil todo o día, Eso non quere dicir que sean pailanas. mira, unha vez fun facer unhas prácticas non, unha sustitución a un choio na Coruña, destes deportivos nosos, a un sitio, era un sitio así moi pijo. O tipo non tiña quen fora cubrirlle ese tal. De últimas, Sóname chamoume a min, seguro que xa chamara a todos os que quería, dixeronlle, mira, hai unha aí, daquela chamoume e tal. Falei con el, preguntoume, sempre hablas gallego? Eu, home, sí, se me entenden, sí, a ver, se ven alguén de Madrid, non sei, tal. Digo, xente da Coruña, aí no centro, sí. Bueno, eu fun, eran 15 días, por xa ves, ao final eran 6 clases, porque eran de 3 días semanales. E cando marchei, dixome unha señora, ai, bueno, que quedaran moi contentas e tal, non sei que, es que eres unha chica tan pintoresca. Tan pintoresca. Eu, ai, nunca me habían llamado pintoresca. Pintoresca. É moi bonito, pintoresca. Eu mirei no dicionario e mirar, a ver se non... Pero eso ten un trasfondo. A mí nunca me habían llamado pintoresca, Eso ten un trasfondo... A ti sablo. Cando te chaman que eres moi pintoresca... Era gente que non dicen pailán ni pailana, porque esta palabra é del gallego. Pintoresca. Por dentro están pensando outra cousa. A ti diche así... Bueno, pero gustoulles o meu traballo, inda que eu fixara en galego. Bueno, si que era boa. Porque ti, fai anos, Lupe, viviches isto de ser monitora deportiva en galego? Sí, monitora das aldeas, se cho dixen, Bueno, son monitora das aldeas. A ver, verdad que incluso tiñas que inventar o vocabulario? Ti non inventaches o teu propio vocabulario? Sí, porque non existía. Claro. Non existe, porque ti ademais o que oiches foi venga, vamos, chicas, pim, pam. pam. Que vamos aquí de pailanas, estuvemos falando de Regeifa, non dixamos que somos as dúas monitoras deportivas. Sí. Pois eu currei en sitios un pouco máis tal, de feito un dos sitios onde currei foi na piscina na Laracha. Ali tamén currei eu. A ver, non che quitei o choio a ti, porque fai pouco. Non, seguro que non, porque o meu grupo, ademais, cando se fixo naquel momento, fixose novo. E incluso cubrín as clases de aquagym e tal. E inventábase un pouco, porque non existía a monitora en galego. A veces había monitoras que eran galego falantes, pero na clase chegaban, venga, vamos, chicas, pin, pa, eu... Ou dalo así en inglés, que as palabras... Sí, porque de feito aprendías, os cursos dabanse en inglés. Tabletop. Sí, dabanse en inglés, porque ti así podes traballar en calquer sitio do mundo. Sí. Ti emigras e podes ser monitora en calquer xinasio do mundo. Sí, grapevine no aeróbic, facer unha viña, non? Unha viña. Sí. Unha viña. Unha viña del señor. Eu dicíalle 2 pasos para o lado, que sei. Sí, cruzo aí atrás. Veña, sí. Unha V, sí, a V sabíamos todos o que era, tal. Funcionaban, sí. Sí, pero bueno, eu tiña moita... eu daba as clases en galego, punto. Eu daba as clases en galego. Digo, eu como vou chegar aquí a ver, venga, chicas, a ver, veña xente e tal. Eu, de feito, en Laracha, o dicir, veña, vamos, e tal, vai na propia motivación. Sí. Era moi guai porque eu tiña un alumno, isto é moi típico, o alumno que parece que che puxaron polo ayuntamiento para que houbera un home, non? Sí, un home, sí. Eu sempre dicía, era de Carballo, chamaba Pichel. Sí, xa sei. Sí, pero bueno, pode ser outro Pichel, que hai moitos en Carballo, daquela eu iba aí... tamén lle din clases ali na Laracha. Eu estaba aí, imos todas, e Pichel tamén. Non te quedes atrás. Sí. Xa que el punto feminista tamén, se somos maioría, iremos todas. Claro. E Pichel que veña tamén, oiches, que non estamos facendo desprecio. Sí. Pero sí, era moi curioso de ser monitora en galego, e eso permitía moito a aldea. Sí. Precisamente currar na aldea, porque claro, pois ibas á cidade eras pintoresca. Claro. Sí. Sabes cando, porque ahora vas joder, que parecemos vellas xa, ahora vas coa música... É que che vai dicir, eu traballei no Zona Fit na Coruña e xa está cerrado. Ahora está a Casa del Agua, e quen se acordará do que era o Zona Fit. Ibas co CD, levabas un CD. Calama a boca, teño un maletín cheo de CDs. Pois, isto facíache un pinchadiscos, un DJ. Eu traballaba tamén en hostelería. Tiña suerte. A música
xa sabes como son, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, é o Un, sílaba dous, tamén. tres, sí, É como sí. a regueifa, son 8, 8, tal. Adaptábase. Pois eu tuvera un CD que me adaptara un tipo, e era música da asociación. En gallego, música Sí, tradicional. a música de pandeireta de gaita, Claro, que e el unha metiu muñeira. o sintetizador e fixoa Claro. cos 8 bits. Unha muñeira vale perfectamente. Era moi guai, porque na aldea non lle podías poñer chimo vallo, entiendes? Claro. Aquelas Ainda non entenden agora, mulleres, no. porlle o reggaetón a día doxe, ainda non entendemos o que están dicindo, e poslle No. Juan. Eu poñía, e recordo tiña tamén un CD que esa ao mellor ainda anda pola casa, porque outro estou segura que non, estou segura que quedou nalgún sitio. Madre mía, somos de bella escuela, tía. Somos. Teño un que ten a Rafaela Carrá. Sí, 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 había Estas desas trangalladas, Sí, eu que eran facía como un remember, era un Sí, remember. facía unos tepe ao baixar, facíamos Sí, explota, me explota. Hostia, estamos vellas porque casi me... Por eso nos botamos das actividades dirixidas, agora facemos No, pilates. non nos botamos, se Agora as queredes... facemos pilates. Claro, no, pero por eso, nós É facemos verdade, eu non pilates, sei chamádenos. non sei ti se sigues en activo, eu sí, a min é a que non chaman. No Que agora co é conto agora do COVID... da pandemia e tal, sí, pero bueno, cabemos volver, Home, logo. pilates regueifeiros, nós saímos fusionalo Claro, todo aí. claro. Alo non? Temos Ten- moitas cousas en común, agora que eu penso. Tío, Por do anaco sí. que levamos falando. Temos moitas cousas en común, quedamos de acordo aquel día que nos damos conta Temos que no maletero levábamos Daquela que pandeireta. podemos rejeifar xuntas. Podemos tocar a pandeireta xuntas, podemos facer pilates xuntas, a dar unha clase de aquagym ou de aeróbico ou algo deso. Sí. Moi va. Perdiuse a aeróbica, era moi bonito, era mellor co Bueno, estas porque aí cousas de teñense que agora. romper a cabeza cas coreografías e a xente agora non se quere romper a cabeza. A Ai, xente claro. agora quere que lle deas todo feito. Ben, facemos circuito, que aí non hai que ser coordinado, non hai que aprender o baile de nada, nin pois as outras as que están agora estas de moda, que che poñen a canción de reggaetón de turno e teñen 4 pasos moi faciliños para que a xente os aprenda e repetímola 4 meses a mesma canción. Hostia, pero a aeróbica era moi guai porque montabas, cada día montabas o... Cada día tiñas unha coreografía distinta. Eu, de feito, tiña un grupo de 3 días á semana que para facer a veces unha coreografía grande, esta semana montaba a mitad o luns Claro. e a outra mitad o mércores, e o venres facíalo o calentamento, recordábala e despois sí que a bailábamos como se baila hoxe unha clase de zumba, pero Sí. era montada por nós. Claro, claro. Eu partía desde o toca-toca e montabas todo. Aí vas facendo as variantes. Concho, que a xente tiña que estar e romper a Porque cabeza. empecé así, agora o complicou e agora o fixo tal e a cual. Xa eran, Sí. eran as variantes que se iban facendo. Claro, e a xente, de feito, Estaban hostia, moi ben, porque a xente facíala sudar, pero tamén a facías traballar a cabeza. Sí, pensar e... Pois eso sí. todo agora, Pois había no que... fitness, desapareceu. Xa sei, xa, pois eso estaba super ben. Eu a veces facía tamén coreografías, claro, isto tiña lo que pensar ti, que despois o venres se facían de frente, con música así Claro, pachangueira, e cambiarlle de daquela plano. cando eu facía un mambito pa aquí, a de frente facía o pa ali, pa. É moi guai, porque como sempre estás ti, se xa son Cambialos de pares, plano, claro. bailan eles, e se non bailas ti, hostia, pero xa bailamos de dous, era Claro. como, agora que vamos pa ali e tocamos a palma co de enfrente, era super divertido. Claro. Eu era unha monitora maravillosa. Eu tamén. Santi Dios. Non é por botarnos flores, pero... Sí, eu era. Sí. Era, Ainda podíamos dar unhas cuantas clases. Ti máis eu. quero chu eu. Podíamos dar, así, unhas cuantas leccións. Nese caso. De feminismo e do que é aguantar, Sí. é do que é rebelarse, é do que é volver a empezar de cero, Ou de menos que cero. é do que é ponderarse e sentirse unha orgullosa do que fai, e tamén sentirse como unha merda, tamén moitas veces. Sí. E sobre todo bater como eu cos veciños e con tal, e bater Sí. con eso, e dicir, e quererte ben, é o que diste, empoderarte, quererte ben, e defender que és libre de facer o que queres ca tua vida, co teu corpo, ca tua casa e co que che dé a gana. Ai, cuidadiño. Oi, agora estou pensando que máis que chamarte para o Interplay poideronte chamar para que vayas dentro das listas de algún partido, porque discurso tes, abondo. Non me queren mullar, xa te dixo eu. Non valemos.
Eu xa por eso monto chiringuitos en internet para Non dicir o que valemos. quero Bueno, no meu propio nome. Eu digo a verdade, a min chamaronme para ir. Nas listas? Non. Tamén, para ir nas listas tamén. A mí se me chamaran para ir nas Pero turcas. para ir de cabeza, de primeira. Ai, non. Mocoño. Ese mesmo ano viñeron 3 falar comigo, 3 de distinto pau. A ver se sonaba a flauta, debía ser. E un ofreciu ir de primeira. Alcaldesa? Ti imaginaste? Non. Non. Eu tampouco. Para iso sí que non vai, o ves? Moito así, ao final, mira, hai moito carar. Roer co que che boten, Sí. así. Bueno, a que hora é, Lupe? Carallo. Voulle dar aí aos toques. Xa creo que este... Xa levámolo co frío. O outro xa tiña unha hora. Este creo que é o máis bo ainda. Ti crees? Sí. Se levamos un anaco, dándolle. Aquí tens moito que cortar e pejar aí. Bueno, tampouco temos presa. Non, Vamos a deixar ainda uns días de tirón Dache ao para outro. facer aí un lote de vídeos, o queres que... A min chámame cando queiras, falamos así, facemos unha tertulia rapidamente. Facemos tertulias... Interesantes. Sí, eu vexo. Coño, que non dixamos de que íbamos falar e empezamos... E falamos. Empezamos falando de pailanas e acabamos falando de política. A verdade é que... Todo Bueno, a mí gusta acaba confluindo aí, non? Que, nena, cando queiras ti... Nada, imoslle cortar isto. Volva a chamar que seguro que temos outro lote de cousas de que falar e... Foi unha tarde ben agradable, molla. Verdad? Que Tiñas algo mellor que facer? Non, Quedar na casa fregando? Limpar. Bueno, coño, pois non fregas agora, fregase máis tarde ou fregas... Total, nadie che vai vir fregar? Non, lástima. Bueno, estivemos ben. Eu creo que sí. Pois nada, xente, ímonos xuntar máis veces. E vémonos gravar e vémonos contar cousas. Eu non teño o arte que ten ela, pero... Bueno, ten outra. Se quera, acompaño dándolle a Leria. Leria temos, Leria temos. Habemos falar máis veces. Leria temos. Pois para a próxima, vesme rejeifar. Para a próxima rejeifo. Ten que rejeifar, que quede grabado isto. Para a próxima rejeifas. Sí. Que depois dun anaco, nin a primeira botaches, Veña, va, para a próxima. Dios que a fixo, Xa, non para a botou próxima, nin a para a primeira. próxima. Ala. Con Dios, Vamos recollelo o pau. Tranjanillo. Franjanillo.